O futuro é hoxe, un espazo de radio con Modepen. Novo programa con Modepen, o futuro é hoxe, e como cada programa, de xeito quincenal, están con nos Alfredo Hernández. Bo día, Alfredo. Hola, bo día. Eloi Delgado, bo día, Hola, Eloi. bo día. Manuel Martínez Tato, bo día, Tato. E hoxe temos un convidado especial, non, Alfredo? Sí, que tenía muchas ganas de que viniera, porque siempre que ha ocurrido aquí ha sido un éxito. De hecho, muchas veces hemos tenido que repetir programa, porque es tan interesante lo que nos cuenta que le hemos tenido que decir, bueno, pues dentro de 15 días si puedes vuelves a venir. Ha sido así. Bueno, se trata de Xavier Pérez. Buenos días, Xavier. Bienvenido. Y es Andrea, encantada porque é a primeira vez que estou con ele, comparto radio e tempo de radio con vostede. Pues nada, muchas gracias, bienvenido, y los micrófonos de Radio 2 están a tu disposición para que nos cuentes lo que has venido a contarnos, sobre todo de las pensiones. Ben, hoxe quería tratar varios temas. Vou comezar por falar da rendibilidade social e económica do sistema público de pensións. O que si vos pido, para que isto non se converta nun monólogo aborrecido, que me interrumpades e que me preguntedes. Ademais, está aquí a mesa chea, 5 persoas, así que unha conversa. Ben, entón, eu vou comezar dando un dato que me parece moi importante, que é a porcentaxe da poboación que ten como primeiro ingreso unha pensión que provén do sistema público de pensións. No Estado español, que somos a máis de 49 millóns de habitantes, hai máis de 9 millóns de pensionistas. E iso que quere dicir? Que unha de cada 5 persoas, seguimos pola rúa, contamos un non, dous non, tres non, 4 non, 5 sí. Sí. Unha de cada 5 persoas é pensionista e pode levar unha vida digna porque existe un sistema que lle garante que cada mes percibe unha prestación con total seguridade e 2 meses ao ano por partida dobre, en xuño e decembro. Na Galiza somos 2,7 millóns de persoas, pois case 700.000 somos pensionistas. A nosa vida depende do mantemento dese sistema. E eu, como viña aquí onte, que preparei isto, dixen, pois vou levar datos do Baixo Miño. O Baixo Miño son 5 concellos: A Guarda, Oia, o Rosal, Tomiño e Tui. O dato que vou dar ven do Instituto Galego de Estatística. Cantas persoas vivides no Baixo Miño? Pois, en números redondos, 51.000 persoas. Pois ben, desas 51.000 persoas, case 12.000 son pensionistas. E isto que quere dicir? Que, pois, algo máis de unha de cada 5 persoas que viven no Baixo Miño, que están censadas no Baixo Miño, teñen como principal ou único ingreso a súa pensión do sistema público. E, en realidade, están recibindo a solidaridade dos traballadores e traballadoras activas que coas súas cotizacións sociais e cos seus impostos garanten esa renda coa confianza de que no futuro, cando pasen ao outro lado, pois recibirán tamén unha prestación, unha pensión de xubilación das persoas activas. E logo o que fixen, é dicir, repito o dato porque é interesante, no Baixo Miño 51.000 habitantes e 12.000 pensionistas. E despois, a partir dos datos do Instituto Galego de Estatística, calculei cal é a achega mensual e anual do sistema público de pensións á economía local. Paso a dar eses datos? Claro. Sí, pois vou con eses datos. Non os vou desagregar concello por concello porque me parece moi farragoso. Vou dar o dato para todo o Baixo Miño. No Baixo Miño, o importe medio da pensión, non da pensión de xubilación, senón de todas as pensións, porque ademais das de xubilación hai pensións de viuvez, de orfandade, a favor de familiares e por invalidez. Hai 5 tipos de pensións. Pois o importe medio de todas as pensións é de 1.215 euros. Ben, e iso que significa? Que cada mes o sistema público de pensións
achega a economía local, o comercio local, a hostelería, pois máis de 14 millóns de euros. E agora eu fagome unha reflexión. Que acontecería coa economía da Guarda, de Oia, do Rosal, de Tomiño, de Tui, se desaparecesen eses máis de 14 millóns de euros que entran cada mes nas economías locais, e ademais que un gasto, porque vedes que o importe medio da pensión non é excesivamente alto, entón quen ten un ingreso de 1.200 euros gasta case todo na economía local, en hostelería, en alimentación, etc. Prácticamente unha porcentaxe altísima vai directamente á economía local. Perdón, Alfredo. Perdona que te interrumpa, pero sí, este es un tema que ya tratamos aquí en un espacio. Sí, justo. O que aporta todo iso. Claro, de decir, bueno, claro que tiene importancia, porque normalmente el pensionista lo que ingresa lo gasta. Y si no lo gasta en él, lo da a la familia, a los nietos y tal. O sea que es un dinero que circula, rápidamente circula, y es muy importante para la economía. Perdona. Sí. E entón, como eu dixen, máis de 14 millóns cada mes. Agora ben, a pensión pública percíbese en 14 pagas. Entón non hai que multiplicar 14 por 12. Hai que multiplicar 14 por 14. En definitiva, canto entra na economía do Baixo Miño cada ano? Máis de 200 millóns de euros. É unha cantidade importante. E isto eu relaciono cun estudo que se fixo público recentemente de dous investigadores da Universidade de Castela-A Mancha sobre o efecto do sistema público de pensións sobre a economía no seu conxunto. Non sobre o Baixo Miño, senón sobre a economía no seu conxunto do Estado español. A que conclusión chegan estes dous investigadores? Que a demanda xerada polas pensións públicas é responsable aproximadamente de 7 de cada 100 empregos. Do 7% da demanda e do 7% da produción. É dicir, que se desmontase este sistema, crearía un grave quebranto sobre o conxunto da actividade económica. Pero hai outro dato interesante neste estudo dos investigadores da Universidade de Castela-A Mancha, que é que as administracións públicas recuperan unha parte moi importante do gasto en pensións. Básicamente que non vai a fondo perdido. Efectivamente. Primeiro, non vai a fondo perdido porque activa a actividade económica. Sigue en circulación a través da demanda. Pero que, ademais, as administracións públicas recuperan o traverso das distintas figuras impositivas 42 céntimos de cada euro. Claro, porque pensade que as persoas pensionistas como as persoas traballadoras gastan moito en alimentación. Polo tanto, IBE. Pagan IRPF. Pagan, falábamos agora mentras tomábamos o café, pois os impostos municipais. E entón, de cada 100 euros que percibe unha pensión pensionista, 42 de media van a acabar nas arcas do Concello, da Deputación, da Xunta de Galicia ou da Administración Central. É dicir, que o custo neto para as arcas públicas é menor que o gasto total calculado. Sí, perdóname, recuerda una anécdota que contaban, ¿no?, de que llega un señor a un pueblo y va al hotel. Entonces pide una habitación, lo voy a resumir lo más, es por lo que tú decías. Y entonces quiere ver la habitación y deja 100 euros. No sé si lo sabes porque me estás riendo, ¿no? Entonces, mientras sube a ver la habitación, pues el hostelero dice, ¡guau, que debo patatas! No sé qué, y lo paga. El que cobra las patatas, y así hace un círculo, que al final vuelve el dinero, vuelve otra vez allí al hotel, y cuando baja el señor, no le gusta la habitación, le da los 100 euros y se marcha. ¿Y qué ha pasado? Que ha habido un círculo que todos han quedado en paz con ese mismo dinero que ha rodado, ¿no? Claro. Un poco viene... Un pouco así. Más o menos. Sí. Efectivamente, é así. Isto con respecto á rendibilidade social das pensións. Tal e como comentabas... Social e económica. Social e económica. Eu distinguiría... Agora estaba, digamos, centrándome na rendibilidade económica. A rendibilidade social, eu penso que o sistema público de pensións xunto coa sanidade pública universal e o sistema público de educación son os grandes piares do estado de benestar
que fan as nosas vidas máis seguras e máis ricas. E aquí deberíamos pôr en marcha 2 piares máis. Un, o do sistema de dependencia, que está en mans privadas e é moi insuficiente. Hai unha quinta necesidade que se está manifestando con moita forza, que é a necesidade de vivenda accesível, especialmente non só, pero para as persoas máis novas. Sí, sí. E de feito está na orixe dun dos movementos sociais máis novos, que é o movemento que lideran os sindicatos de inquilinas e inquilinos. Temos 3 pilares. Faltan polo menos 2 por construir: dependencia e unha política pública de vivenda de verdade que non existe. Paréceche, Xavier, se pasamos ao seguinte punto? Sí. Que sería, creo que as conquistas e as reivindicacións presentes da actualidade. Sí. Queres... Non, presenta o punto. Ben. Que eu, claro, ás veces con eles pois bromeamos porque eu teño 26 anos, entón hai cousas que nin sequera me soan. Estou entrando en algo que creo que debería interesarnos a todos e a todas nestas idades, non? Porque é ao que vamos, non? Sí. Ben, eu vou situar o contexto. Eu penso que vivimos nun contexto xeral. Se despois vos interesa, podemos citar algún exemplo, como, por exemplo, o ensino universitario de privatización. É un movimento mundial e de décadas que non convén a maioría, si a unha minoría. E, ademais, no Estado español, aínda que no goberno central hai un goberno, digamos, progresista, as comunidades autónomas están, na súa inmensa maioría, en mans do Partido Popular e de Vox. Entón, nese contexto, que, repito, é global, mundial, de privatización, as conquistas do movemento social en defensa das pensións públicas son de extraordinaria importancia, porque van a contracorrente. Entón temos que facer un pouquiño de memoria e irnos ao ano 2018, en que 9 millóns de pensionistas, 700.000 persoas na Galiza, recibimos unha carta de Fátima Báñez na que se nos comunica que as pensións van subir un 0,25%, por debaixo da inflación. E entón, inmediatamente, centos de milleiros de persoas saen á rúa a protestar. Rajoy, que naquele momento era o presidente do goberno, afirma que non hai diñeiro, que é imposible que as pensións suban como os prezos, como o IPC. Era imposible. En poucas semanas, o que era imposible converteuse en posible. Que o fixo posible? A movilización social. E entón conseguimos recuperar a actualización das pensións segundo o IPC. De maneira que o ano pasado subiron o 8,5% e este ano o 3,8%. Nun contexto de inflación acelerada, especialmente dos bens básicos da alimentación, que tería pasado coa alimentación das persoas pensionistas se non se tivese roto, se non se tivese superado a conxelación prevista das pensións. Esa, na miña opinión, é unha enorme conquista. Pero que, ademais, o movimento conseguiu tamén que as mínimas, as pensións mínimas e as non contributivas estean incrementándose máis que o IPC. E eu penso que hai outra conquista moi importante do noso movimento que vai moito máis alá de Modepen, é algo moito máis amplo, que é a introdución doutro relato. O relato das finanzas, dos bancos, das aseguradoras, dos fondos de investimento é a poboación envellece, vai haber un problema para pagar as pensións. Nós, o noso movimento, conseguiu introducir outro relato que non é para nós. Por que nós temos a pensión segura? Que é para vos. Dixeches, hai un pouco que tes 26 anos. Entón, nós estamos pensando nas nosas pensións, porque, ademais, nós temos a convicción de que é xusto e que é necesario loitar polos dereitos da maioría social. Aprendémolo loitando contra o franquismo,
e loitando pola conquista dos dereitos laborais, temos esa convicción, pero nós, ademais de loitar polas nosas pensións, estamos loitando porque no futuro exista un pilar firme de pensións públicas. E entón, como segundo as previsións, que veremos se se cumpren ou non, nós somos aproximadamente 1 de cada 5. Vos seredes aproximadamente 1 de cada 3. Claro. Entón, será necesario para que vos, despois de contribuirdes á riqueza colectiva co vosso traballo, no teu caso, co teu traballo de xornalista, teñades dereito a gozar da riqueza colectiva tamén cando vos xubiledes, que se dedique a pensións unha porcentaxe máis alto do PIB. En vez de falalo en termos financeiros, eu vou falalo en termos físicos. Se nós somos 1 de cada 5, necesitamos 1 de cada 5 vatios para quentar as nosas casas. Se nós somos 1 de cada 5, necesitamos 1 de cada 5 proteínas de orixe vegetal e animal para alimentarnos correctamente. Vos non ides necesitar 1 de cada 5. Vos ides necesitar 1 de cada 3 vatios e 1 de cada 3 proteínas. Non hai problema, porque se os outros van ser só de cada 2 de cada 3, non necesitarán 3 de cada 3 proteínas, necesitarán 2 de cada 3. Pero para iso será necesario que o gasto en pensións como porcentaxe do PIB se incremente e que se manteña en mans públicas nun sistema de reparto. E nós conseguimos introducir un relato. Xa non está só sobre a mesa o relato das finanzas, que creemos fondos privados de capitalización. Non, nos dicimos o que hai que procurar para o futuro e máis ingresos para o sistema público de pensións. Ben, e eu penso que esas son as grandes conquistas. Suba das pensións segundo o IPC, que as mínimas e non contributivas suban máis, e a introducción de outro relato. Xa non escoitamos só a Patricia Botín, que é a presidenta do Banco de Santander, xa non escoitamos só a Carlos Torres, que é o presidente do BBVA, e xa non escoitamos só a Mario Draghi, o expresidente do Banco Central Europeo. Agora, nós tamén queremos falar e temos algo que dicir. Ben, agora, tamén hai reivindicacións. Eu antes dei a cifra media da pensión no Baixo Miño, 1.200 euros. Ben, pero que máis da metade das persoas pensionistas do Baixo Miño cobran moito menos que a media. Claro, esa é a media. Moito menos que a media. Entón, claro, se todo o mundo cobrase unha pensión de 1.200 euros, pois estaría moi ben. Pero non, hai pensións de 600 euros que non dan para vivir con dignidade. Entón, non é unha reivindicación que neste momento quen a está encabezando é o movemento pensionista do País Vasco. De feito, como sempre, sí, de feito, eu falei cun compañeiro, profesor de Dereito da Seguridade Social vasco, e xa tiñan, a última vez que falei con el, pareceme que 115.000 sinaturas para presentaren unha iniciativa legislativa popular no Parlamento do País Vasco, propoñendo unha pensión mínima igual ao salario mínimo interprofesional. Esa é unha reivindicación que eu penso que a estamos introducindo con forza. Non a imos conseguir para mañá, sí, pero está sobre a mesa. O principal é poñer as cousas sobre a mesa. Bueno, como me estou alongando moito, 2 puntos. Pechar a fenda de xénero. As mulleres, sabes, que tedes unha taxa de actividade inferior a dos homes, que tedes salarios inferiores, e tamén que percibides como colectivo en pensións de xubilación máis ou menos a metade cos homes. Non digo individualmente, como colectivo. Por que? Cobrades pensións inferiores, pero cobrades menos pensións de xubilación. Vale? Entón, pechar a fenda de xénero e para o futuro estudar novas medidas de ingresos. E agora paro porque xa falei moitísimo. Sí, no, e aparte es que... Eu estaba pensando en emplazar a Xavier sí, no, para por supuesto, o que comentabas antes, Alfredo, porque aquí hai moitos asuntos que a mí ademais me interesan. Estou embobada escoitando a Xavier. Ya te lo dije. E creo que hai moitos temas que non só van interesar a nós, senón a todas as persoas que nos escoitan.
eu abriría un novo punto dos que tiñamos preparados e logo sí que emprazaría, Xaviera, que puideras voltar outro día próximamente, porque Cando me claro, chamedes. o tempo en radio sí. é complicado. Hay un tema que lo hablábamos mientras tomábamos el café, que es el tercer tema que queríamos tocar, cómo no hay dinero para las pensiones, pero sí hay dinero para meternos en una guerra, para robarle los recursos a Rusia. De feito isto, o comentábamos hai unhas semanas, non? Ese aumento en defensa Entonces, para mandarnos en una guerra, a ver, eso es un tema que también me hubiera gustado desarrollar, pero creo que ya el tiempo... Estamos Podemos abrir, sí, porque non comezamos ahora, así que quédanos aí 10 minutos de cortesía. Ben, a cuestión das pensións, como a cuestión da sanidade, como a cuestión da educación e do ensino universitario, ten relación co conxunto das dinámicas sociais globais, non? En ese sentido, a humanidade neste momento está nunha fase de risco como mínimo en dúas dimensións. Pola crise crecente ecolóxica e climática, pero tamén polas tensións xeopolíticas crecentes. E isto é unha cuestión moi seria que ten que ver coa supervivencia dos seres humanos. E se está lanzando unha campaña moi intensa para convencer a poboación de que hai que gastar máis en defensa. Quero comezar citando o secretario xeral da OTAN, Mark Rutte, que o 14 de decembro, é dicir, hai 4 ou 5 meses, atreveuse a dicir públicamente que en Europa, que na Unión Europea, hai que reducir o gasto en social, e concretou, e hai que reducir o gasto en pensións para aumentar o gasto en defensa. Claro, pero en contraparte, o presidente do goberno dixo que en ningún momento se baixaría ese gasto social. Claro, veremos. Que dúas partes, claro. Veremos. Isto xa é unha tónica, pero, sí, en fin. Pero ademais, ese é un problema, non? Sí, que, claro. Porque creo que temos pouco tempo, pero eu viña a falar tamén de declaracións de Draghi, de Tes que volver, nada. En fin, Está claro. pero é unha cuestión, eu como canto nos queda un minuto así? 5. Eu sí que quería deixar un argumento. Sí. E o argumento é o seguinte, bueno, primeiro está a cuestión de se as prioridades da humanidade teñen que ser aumentar o gasto en defensa. Cando no mundo hai máis de 700 millóns de persoas que pasan fame. E ademais, había unha tendencia descendente e agora volvemos a estar nunha tendencia ascendente. E segundo cifras oficiais na Unión Europea, hai 95 millóns de persoas na Unión Europea en risco de pobreza ou exclusión social. Entón, a prioridade é o gasto en defensa. Pero ademais, eu quero establecer unha comparación. Mirade, atribúese a Napoleón Bonaparte a afirmación de que a guerra faise con 3 cousas. Con diñeiro e con máis diñeiro. Ben. Basicamente. Bueno, é un dos xenerais máis famosos da historia, non? Ben, entón eu busquei datos que son públicos dun instituto de investigación de Estocolmo sobre o PIB, o PIB son datos do Banco Mundial e do gasto en defensa. O PIB da Unión Europea é 4 veces o PIB ruso. E se sumamos o Reino Unido, porque tamén é un país da OTAN, é 5 veces o PIB ruso. O gasto en defensa dos países europeos da da OTAN, repito, o gasto en defensa dos países europeos da OTAN multiplica por case 4 veces o gasto en defensa ruso. O gasto estadounidense multiplica por 9 O gasto de Estados Unidos o gasto de Estados Unidos multiplica por 9 veces o gasto en defensa de Rusia. Rusia non é esa ameaza que nos queren facer ver. E a proba, comparan a Rusia coa Wehrmacht de 1939, co exército alemán, que ocupou media Europa en cuestión de semanas e de meses. Fixadevos, Rusia, é certo que invade Ucraína, pero para avanzar uns poucos kilómetros, está levando literalmente anos, con enormes perdas humanas,
pero tamén de material. Rusia non está en condicións materiais de invadir ningún país europeo. Eso non quere dicir que debamos defender que Rusia invadise Ucraína. O mesmo que non debemos defender que a OTAN se ampliase cara ao leste. Necesitamos introducir outro punto de vista que teña en conta os intereses lexítimos de seguridade de todas as partes implicadas. De Finlandia, que é certo que no século XX tivo dúas guerras con Rusia, de Ucraína, que foi agredida, de Rusia, que está sendo cercada pola OTAN, e construir unha política de seguridade europea. E non debemos deixarnos arrastrar por esa política belicista que está tendo certo éxito. Desculpademe porque me estou alongando moito, pero eu quería citar os resultados dunha enquisa que fixo 40DB, hai poucas semanas, fixose pública, hai poucas semanas, segundo a cal, xa o 55% da poboación nese momento era partidaria de aumentar o gasto en defensa. Xa máis da metade. Pero que, ademais, case 6 de cada 10 persoas no Estado español coidaban que imos ir a un futuro máis violento. Máis da metade que imos ir a un futuro máis autoritario. E máis da metade xa estaban convencidas de que imos ir a un futuro de máis desigualdade. Hai uns días houve un apagón e a reacción, eu penso que da cidadanía, foi unha reacción de magnífico civismo e tranquilidade. E entón, Andrea. Sí, Andrea, tes 26 anos. Nos temos menos futuro. Ti tes moito futuro. A cuestión é, ti mereces, ti e a túa xeración, merecedes vivir nun mundo máis violento. Non, para nada. Vos merecedes vivir nun mundo máis autoritario. Merecedes vivir nun mundo máis desigual. Non nos podemos deixar gañar polo pesimismo. Ti és unha mostra de que os seres humanos, a nosa especie, pode facer cousas extraordinarias porque és parte dunha xeración de mulleres que están situándose prácticamente en igualdade cos homes en moitos postos de traballo de responsabilidade. Vos non ides, se non o permitides, se non o permitimos, non imos vivir nun mundo máis violento, nin máis autoritario, nin máis desigual. A humanidade necesita outra cousa. Necesitamos crear outra narración para que o gasto en pensións, en sanidade, en educación, en dependencia, en vivenda pública para as persoas máis novas, se dedique a iso e non a defensa. Yo creo que no es una utopía lo que acabas de decir, que sí hay recursos suficientes como para que todos vivamos muy bien y en paz. O sea, lo que no se puede hacer es que unos pocos quieran acumular toda la riqueza en detrimento de nosotros. Y yo estoy mirando el tiempo e quedo reemplazado aquí. O único que quería decir eu é que totalmente de acordo, aquí nesta radio moitas veces, eu que tamén fago a actualidade da mañá, xa de xeito máis internacional, nacional e demais, tentamos sempre tomar ese tono un pouco máis esperanzador e tentando, no noso parecer máis realista. Ti comentabas o tema do apagón e o falamos moito, a tranquilidade co que se levou o asunto, confiando nas persoas que estaban investigando o que tivesen que investigar e cada un centrado pois en pasar o día e xa está. E creo que é unha mostra perfecta dese civismo que ti tamén comentabas. Así que sí, xa nos pasamos 6 minutiños, non pasa nada porque non comezamos a tempo tampouco. Así que moitísimas grazas, Xavier, e como di Alfredo, emprazado unha nova conversa porque hai cousas pendentes. Sí, quedaron aquí un montón de preguntas mías que quería hacerle yo tamén sobre o tema, pero nada. Pois emprazado estás. Vale. Bueno, moitas grazas a ti, Andrea, e moitas grazas á Radio Municipal de Tui. Encantada, ademais, que é a primeira vez que conversamos. Alfredo Hernández, como sempre, moitas grazas. A vosotros. Eloi, grazas. Sí, por unha vez non vamos a decir nada. Estades aí castigados. Sí, hoxe tiña o protagonismo, claro. Pero solo un apunte e me despido, decir, ayer, despois de moitísimo tempo, escoitei unha parte da intervención no Congreso dos grupos políticos. Se queredes, en outro programa, facemos un resumen, escoitade.
separado o que hai, hai tres cousas que me quedaron moi claras. Os que escoitaban non o sei. E é alguén que defende unha postura desde unha barricada, porque prácticamente está aillado, está con 3-4 anos sin presupostos, facendo milagros. Se fose el ou fose outro calquera, para mí, ok, é dicir, pero en contrapartida, en frente, é paradóxico. Eso que se dice de que o 50 e tantos % están convencidos de que hai que ir a unha guerra, que hai que invertir en armas, en armamento e tal, oindo falar os interlocutores, é dicir, as outras forzas políticas máis reaccionarias, eran tres cousas. Si estou de acordo ca guerra, aínda que non o decían, si estou de acordo co gasto en presuposto ou en gasto militar, pero non aprobo os presupostos, importándolle un huevo ao resto dos españoles, porque eso se vende moi ben, e, ademais, é unha paradoxa, é dicir, vamos a ver, cando lle preguntas a un dirixente político, eso me chamou a atención, e usted, agora dígame, que non dirixe? Porque, claro, hai os que son auténticas marionetas, están aí, son importantes na oposición, pero ahora mismo están calados. E cando lle preguntaban a un dirixente dun partido, que, ben, non ven ni, eu odio hasta nombrarlo, é dicir, decía ca voz pequena, cando decía, usted depende de Trump, de non sei que, e era certo, das subvencións que lle foron aparecendo por aí, que nadie sabe de onde ven, e o tío dicía, e ante quen responde? Dicía o tío, ante Dios, hai que ter cojones, é dicir, mira ti que capacidade, é dicir. O tempo non nos dá para reflexionar. Escoitade, e tedelle medo, sobre todo, nunca lle teñades medo. A eso que hai que enfrentarse. A esa dialéctica de que non aprobo, pero quero gastar, e ademais, e remato, e o acaban de dicir incluso aquí na Xunta de Galicia, estou de acordo en que vamos facer, pero non vamos subir impostos, se podemos ainda baixamos. Tampouco, esa é unha gran patraña, é dicir, os servicios públicos se defenden repartindo o que hai, e non quitándolle, como quedou manifesto onte, infinidade de veces. A quen defendo? Impuestos a la banca? No. Impuestos? No. E digo, pero vamos a ver, e onde sacamos? Non aprobamos o presupuesto? É igual. Seguiremos falando disto de moitas outras cousas, porque senón tanto, grazas tamén por a ti. abrirnos os ollos. Saludos, bons días.